O rexistro de pacientes con enfermidades raras de Galicia da Consellería de Sanidade reflicte un total de 5.217 casos, dos que 2.474 son en mulleres e 2.743 en homes, coincidindo coa celebración do Día Mundial das Enfermidades Raras que se celebra hoxe. A Consellería de Sanidade fai balance da situación. Así, dos datos do rexistro despréndense que os casos das enfermidades raras con máis rexistros corresponden a ela, con 582 casos, seguido da colanxite biliar primaria, enfermidade hepática, con 441 casos, e da enfermidade de Huntington, con 294. Outros casos das enfermidades raras con máis rexistros corresponden á hemofilia A, a fibrose cística ou a fenilcetonuria. O rexistro de pacientes con enfermidades raras de Galicia permite coñecer a incidencia e prevalencia destas patoloxías minoritarias e obter información sobre a súa evolución, recollendo, integrando e analizando datos de acordo coas pautas homologadas no ámbito nacional e internacional. Tamén realiza informes periódicos e publicacións que posibilitan mellorar o coñecemento e dar visibilidade a estas doenzas, así como contribuir ao desenvolvemento de liñas de investigación. Galicia está a vanguarda de España na detección temperada das enfermidades raras, grazas, entre outras iniciativas, ao Programa Galego de Cribado Neonatal, coordinado pola Dirección Xeral de Saúde Pública, que co seu continuo incremento converteuse no máis completo de todo o Estado.